Con 75 anos de traxectoria ás súas costas, Fundiciones Rei ten un obxectivo: incrementar a súa produción para dar resposta á demanda dos seus clientes internacionais. Para acadar esa meta, a empresa precisa antes aumentar as súas instalacións. Por agora, a dirección da compañía ten enriba da mesa varias opcións: ou crear unha segunda fábrica mantendo a actual de Rubiáns, ou erguer un novo complexo nun punto a concretar no que se unifique toda a produción. Recalcar que isto non é un traslado, senón sería unha ampliación da produción. Esta empresa necesita ampliar as súas instalacións debido a que cada vez son máis grandes as pezas que nos demandan os sectores dos nosos clientes internacionales. Entón, nestas instalacións actuais é imposible acometer ese tipo de encargos. Non é un traslado, é unha ampliación da produción. Nun momento de inminente expansión da compañía, o conselleiro de Industria visitou as instalacións. Francisco Conde aproveitou para poñer en valor a aposta de Fundiciones Rei pola diversificación, a innovación e a internacionalización. É unha industria que está respondendo aos obxectivos que temos marcado desde o punto de vista do sector industrial en Galicia, unha empresa que está atopando na diversificación dos diferentes sectores, tanto traballando para o sector naval, para o sector de mobiliario urbano, como na innovación, na internacionalización e na formación os seus señas de identidade. A compañía naceu como unha pequena empresa de fundición de bronce de 6 traballadores. En a actualidade conta cunha produción de 3.000 toneladas ao ano, 48 empregados e cun 15% de exportacións directas. Prevé ademais pechar 2019 cunha facturación próxima aos 9 millóns de euros. Paga a pena poñer en valor esta empresa despois de 75 anos, cunha presencia ininterrumpida e sobre todo con unha visión moi clara de seguir vinculado aos principales sectores productivos a través do desenvolvemento de novos produtos, a través do desenvolvemento de novas solucións utilizando as novas tecnoloxías como é os programas de as tecnoloxías de 3D.